Estamos en San Clodio, no concello de Ribas do Sil, recollendo aceituna, que xa son os últimos días desta campaña, quedarános un día ou dous como máximo. A recollida está sendo similar á do ano pasado, recolleremos como uns 7.000, 8.000 kilos de aceituna. E agora pois estamos vareando aquí nesta finca, na finca da Costa. Moeremos mañá toda a que recollamos hoxe e mañá todo o día. Antes vareábase cunhas varas largas de Avellaneiro ou de Castiñeiro. Era un traballo bastante costoso. Eu non vareei nunca, pero vamos, tiña visto varear e era un traballo bastante duro porque a vara é larga, os árboles vanse podando un pouco máis baixos, pero antes os árboles estaban máis altos e era un traballo bastante costoso, bastante penoso. Aquí hai variedades de toda a vida. A xente clasificabas en bravas e mansas. A brava, non sei, a min pareceme que é a que en Portugal lle chaman a galega. E das mansas, pois hai 4 ou 5 variedades diferentes. Aquí mezclamos toda a aceituna, non facemos separada por clase. A que están tirando agora é a arbequina. Estes árboles teñen como uns 150, 180 anos de arbequino. E logo que vamos plantando agora, pois plantamos tamén arbequino, plantamos picual, plantamos empeltre, blanqueta, hojiblanca e últimamente cornicabra. O aceite aquí ten un aroma e un sabor diferente dos aceites do sur e sobre todo o que é máis denso, ten unha densidade bastante máis alta. É diferente no sur, isto estamos no norte, logo tamén pola terra, aquí as terras son máis ben ácidas, no sur son máis ben calizas, pero aquí a oliveira dáse, a pesar de ser terras ácidas, que son terras máis apropiadas, digamos, po castiñeiro, tamén se dá, a oliveira dáse ben, sempre se vive ben. En litros, pois representa entre os 1.000 e 1.200 litros aproximadamente. Dícese non, parece que hai documentación de Correis Católicos ordenaron arrancar todas as oliveiras de Galicia, deixando solamente unha en cada iglesia para necesidades do culto. Pero penso que foi máis ben o clima. Hacia o siglo XV, XVI, aquí seguiuse cultivando, en outras partes deixárono, porque aquí temos un microclima, como pudestes ver polo camiño, que aquí a niebla non nos ataca, as xeadas non son moi grandes tampouco chove moito, este valle é onde menos chove de Galicia. A aceituna é delicada no momento da floración. No momento da floración, se chove, a flor vaise toda abaixo, non coalla. Incluso con que haxa nieblas é suficiente para que non haxa colleita. E aquí é unha colleita bastante regular todos os anos.